Para, David. Momento. Cantos sustos levamos nas cidades, David? Ás veces con vehículos de mobilidade persoal. Pero todo isto sérvenos de pretexto, Josito, David, para falarmos de novidades tamén. Por exemplo, casco, sí. Por fin é obrigatorio o casco. En poblado e fora de poblado. En momentos de mala visibilidade ou, por exemplo, de noite, é obrigatorio que leven o chaleco. Obligatoriamente de día e de noite, como por exemplo as motocicletas, teñen que levar tamén luz dianteira e luz traseira obrigatorio. Velaí veñen a bordo algunhas das novidades se andamos en bicicleta a partir do vindeiro outubro. A primeira xa na cabeza. Exactamente, había unha excepción que, por exemplo, en vías interurbanas fora de poblado, e se eran días de calor como estes días, pois non era necesario levar o casco, había unha excepción. Pero hoxe en día estes cascos veñen diseñados con moita ventilación, entonces non é a excusa para non levalo. David, porque neste momento simulamos que vou realizar un adiantamento, pero non serve a calquera prezo en relación ao ciclista. Claro, porque tes que manter unha distancia boa de seguridade, 1,5 metro mínimo. Eso mínimo, se pode ser máis. Porque ese 1,5 metro serve para isto. É moi importante esa distancia, ten un porqué. Porque se fora menos de 1,5 metro, o adiantar o vehículo fai un rebufo que pode descontrolar o ciclista e impactaría contra o vehículo. Falamos desa distancia, pero tamén hai que rebaixarlle a velocidade se adiantamos. Moi importante, hai que rebaixarlle 20 km por hora de esa vía onde este a velocidade limitada. Seguimos o noso movimento, pero temos este outro exemplo con 5 metros de por medio. Por que? Outra novidade. Si nós vamos co noso vehículo, que nos dá tempo a poder, nun caso de unha frenada brusca, reaccionar con tempo. Parece que nos chama a atención, David, que precisamente veña polo 1,5 metro do seu carril. Claro, é que eso de ir moi pegadiños, se lle abre unha porta así de repente, mira que castaña pega, encima co canto da porta. Xa coas cousas claras, Ben, Josito, primeiro nós, normativa que entra en vigor en outubro. E cada un indo ben pola súa. Senón 200 euros.